A lei o que dice que cando hai máis de dous casos de clepsiela hai unha epidemia. E neste caso, no hospital, hubo estes días máis de 100 persoas aisladas. E temos constancia por cidadáns e por afiliación, sobre todo, que está ingresada no hospital, que teñen esta bacteria. E esta bacteria o que está provocando é que este metida na UCI e que este metida nos quirófanos. Entón, cando se pide limpeza, cando chaman unha supervisora e dice quero que se limpe esta habitación que acaba de haber un aillado, non se, o Sergas non está facendo o protocolo que ten que facer, que é limpiar como mínimo esa habitación dúas veces, como mínimo. E hai que meter un control para ver se esa habitación está absolutamente limpa. Pero non para aí a causa. O personal médico e o personal de enfermería teñen que gardar tamén un sistema de aillamento para que non se contaxen ni contaxear. Pero hai outro tercer factor, que son os parientes dos familiares que están contaxiados. Un pariente que entra en unha habitación e non está aillado, ese pariente, se vai a contaxiar. Vai a elaborar esa enfermedad posible en caso de unha infección? Non, porque se está sano non vai a elaborar nada, aporta. Pero se vai ao mellor a sala de espera do Cunqueiro, onde estás esperando ali unha hora para entrar en unha consulta médica, e se hai xente que ten infección, simplemente con toser ou simplemente con cualquier outra historia, esta bacteria pulula por aí. Entón, é certo, eu e o digo como responsable da CIGA, vamos, o digo así con todas as letras, que nos en este momento temos constancia que esa bacteria está bastante, bastante afectando a saúde dos pacientes que están no Cunqueiro. Pero bastante. E estamos recomendando tamén aos pacientes e aos familiares que denuncien esta situación, porque non é normal que entres con un corte en unha perna e de repente estés na UCI porque tes a bacteria. Eso non é normal. O que entres porque tes unha perna rota e te poñen uns tornillos e coa infección, esos tornillos e todo eso está contaminado. Entón, en este momento hai un alto risco no Álvaro Cunqueiro e están tapando absolutamente todo. E sí que queremos facer un capé a estas personas que estamos aquí representando a comisiones da CIGA e CGT, que evidentemente a culpa desta situación non hai ni dos limpiadores, ni das limpiadoras, ni de enfermeras, ni de médicos. É un problema da prevención do protocolo que ten que ter o hospital Álvaro Cunqueiro o que ten que ter a concesionaria, sobre todo, porque a concesionaria que recibe as queixas das supervisoras donde lle piden personal para limpar e non se está limpando.